O colectivo Experimenta en Feminino, composto por profesoras e investigadoras de Ciencias, Enxeñería Informática e Aeroespacial do campus de Ourense, pon en marcha unha nova iniciativa divulgativa. Trátase dunha serie de vídeos titulada Exploradoras do Universo, nas que se recolle a biografía e logros de mulleres que co seu coñecemento e traballo axudaron a que a humanidade pisara a Lúa. A iniciativa dá continuidade a outras accións divulgativas deste colectivo. A serie está composta por 6 vídeos nos que se recolle a biografía e logros de diferentes mulleres, astronautas, matemáticas, químicas, arquitectas, informáticas e fisiólogas que posibilitaron as viaxes espaciais claves no éxito da misión do Apolo 11 e na posterior exploración do espazo. Elas calcularon as trayectorias de voo, programaron os primeiros computadores, descubriron o combustible dos foguetes e deseñaron o interior dos transbordadores, entre outras moitas cousas. Entre eses nomes están Frances Northcutt, Galina Balashova, Mary Sherman e Rita Rapp, por exemplo. Con estes vídeos de aproximadamente 2 ou 3 minutos de duración e especialmente pensados para a súa proxección en centros educativos, o público pode coñecer referentes de mulleres científicas dunha forma amena, viaxando pola historia, descubrindo as súas achegas en distintos ámbitos das disciplinas CETEM, que fixeron posible a exploración espacial. Con eles, Experimenta en Feminino quere continuar traballando na súa liña de despertar as vocacións científicas entre o colectivo infantil e adolescente, especialmente en nenas e rapazas, coa convicción de que o camiño para aumentar a presenza feminina no ámbito científico-tecnolóxico require que nenos e nenas teñan referentes femininos nestas disciplinas.